A xunta vende de publicar no doga a encuación do expediente para declarar a Ribeira Sacra ven de interese cultural na categoría de paisaxe cultural. É o paso previo necesario para optar a súa inclusión na lista do Patrimonio Mundial da Unesco. A encuación como BIC era imprescindible. En concreto, na resolución dada hoxe, explícase que a Ribeira Sacra resulta un exemplo excepcional e sobranceiro e que co fin de proteger os seus valores patrimoniais, procedese ao seu recoñecemento como BIC coa categoría de paisaxe cultural mesmo este recoñocimento esténdese a outros bens e manifestacións que complementan o seu sentido e valor cultural, así como a zona de amortecemento como medida de reforzo das condicións para a súa salvagarda. Entre eses bens e manifestacións incluese como novidade tres elementos do patrimonio inmaterial galego, como son as festas de fachas e fachós de Castro Caldelas, Vilelos e Castelo, as festas do Entroido, Ribeirao de Santiago da Riba, Oso de Salcedo e Os Felos de Esgos, e a Olaría tradicional de Gundibós e Niño d'Aguia, Este conxunto de bens de interese cultural teñen unha natureza, categorías e tipoloxías diferentes, que en consecuencia requiren dun tratamento específico.